Alex Seijo, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Bueno, de novo viaxe, non? A pasada semana en Alcobendas, esta xa dende onte en Cantabria. Sí, a semana pasada os cadetes masculinos do Despreocupate.es viaxaban a Alcobendas a xogar o seu sector nacional. Esta vez tocalle o Balonmán Culleredo Sutenor, que nesta ocasión nos desplazamos ata Cantabria. Hola. Hola, Sí. parece que perdíamos esta comunicación, sí, escuitamos perfectamente. Sí, Sí. nada, como iba dicindo, nesta ocasión o Balonmán Culleredo Sutenor desplazouse a Cantabria para xogar o sector nacional do Grupo C. Dicíamos a pasada semana, de feito prácticamente, comentábamos o partido en directo porque tivemos a sorte, non? De que se xogara precisamente a esta hora. Hoxe non vai a ser así, o partido será pola tarde, ás 8. Sí, nesa ocasión coincidiu que na chamada pois estaban xogando o Despreocupate.es e puidemos radiar un poquiño o resultado en directo, pero nesta ocasión pois o encontro vai ser ás 8 da tarde, un horario que a verdade é que nos ven moi ben, xa que está a facer moita calor, quizáis ás 8 da tarde pois podan baixar un poquiño máis as temperaturas e podamos xogar un poquiño máis aliviadas en referencia ao calor. Unha pasada semana todo foi ben, dúas victorias para o equipo que conseguía esa primeira posición e logo xa, no seguinte partido contra o conxunto local, a cousa complicouse un pouquiño máis. Sí, bueno, a verdade que fixeron un sector espectacular, gañaron os dous primeiros encontros, ademais dominando de principio a fin, meteronse na final do seu sector, onde xogaron contra o equipo localatario, o Alcobendas, sí que é verdade que na primeira metade foi unha metade igualada, ainda que o Alcobendas foi un poquinho superior, pero o Culleredo pois competiu o máximo nivel, e quizáis na segunda metade pois empezou a acabarse a gasolina, e o Alcobendas, o equipo local, o aproveitou para pechar o encontro e levarse o pase de cara ao top 8. Bueno, pois hoxe temos tamén que falar de outra fase final e, como dicimos, a verdade é que seguimos loitando contra os mellores equipos a nivel nacional e, como dicíamos antes, en esta ocasión en Cantabria, e de feito xa houve ocasión, non, de onte ver aos equipos rivais, máis ou menos que conclusiones se sacaron. Bueno, as conclusións son mínimas, a verdade. Al final, como dices, son os mellores equipos de España. Eu penso que ao final hai que xogar o encontro. Podemos ver vídeo, podemos analizar o encontro, podemos analizar os rivais a nivel individual e colectivo, pero ao final nós temos que pensar en nos mesmas, sair a xogar como levamos xogando xa estes últimos anos e sobre todo este ano. Nada, primeiro hai que xogar e logo falaremos dos resultados. Hai que xogar, como dicíamos, imagino xa preparando ese primeiro partido contra precisamente o vencedor de onte. Sí, realmente o Maravillas de Benalmádena gañou o campeón de Cantabria, xa ten 2 puntos, se hoxe gañan o equipo andaluz, pois xa estará nesa final do sector. Nos, pois nada, xa nos xogamos todo. Bueno, realmente todos os equipos no primeiro encontro xoganse todo. Hai que sair a gañar, hai que obter esos 2 puntos e poder así ter opcións o día de mañá. Así que nada, unha pequena final xa para comenzar o sector que dice pronto. Sí, está claro. E bueno, como están as xogadoras? Ilusionadas? Bueno, pues sí, moi ilusionadas, pero quizáis se queres preguntarlle algunha, pues teño aquí a dúas xogadoras do Balonmán Culleredo Sutenor, e se queres aquí están presentes para que lle podas preguntar calquer cousa a Noa e a Aitana. Pois precisamente, estupendo, así podemos falar con elas que nos conten de primeira man como afrontan este sector nacional. Noa, Aitana, que tal? Boas tardes. Boas tardes, moi ben. Moi ben, bueno, estábamos falando con Alex que imagino que o equipo encantado, non, de poder disfrutar desta fase final deste sector nacional e, bueno, sobre todo este partido de hoxe, como dicíamos antes, xa o podemos calificar, non, de unha final anticipada. Sí, bueno, estamos moi ilusionadas, imos tomar o partido con humildade, con respecto aos contrincantes,
Imos a por todas, porque queremos ganar como todos aquí. Está claro, pero xa decimos, non? O primeiro partido xa quizáis vai a ser o máis complicado contra un equipo, o Benalmádena, o Maravillas, que gañaba onte ao conxunto anfitrión. Bueno, ás 8, a ver si non fai tanta calor como nos dicía Alex. Sí, bueno, a ver, al final o calor sempre é algo que, bueno, xoga un pouquiño en contra a nivel de cansancio e todo, pero bueno, tamén o Benalmádena tamén xogou ayer co mesmo calor á mesma hora, soubo levar ben o partido, entón, bueno, nunca sabes o que pode pasar. Sí, quizáis podéis aproveitar esa circunstancia que elas xa xoguen hoxe o segundo partido, que estén algo máis cansadas que vos. Sí, a ver, pode ser. De feito, bueno, tiveron un día só para recuperar, nos igual temos menos de cara a mañán tamén, porque só temos unha noite para recuperar, pero, bueno, creo que vamos chegar ben, elas tamén van chegar ao máximo e vamos intentar facer o máximo posible nos. Bueno, ademais, hai que comentar que tanto ti, Noa, como Aitana, pois non é a primeira vez que participáis en un sector nacional, polo tanto, non sois novatas xa. Sí, é a terceira vez que vamos, pero igualmente os nervios seguen presentes, aínda que, bueno, estamos preparadas. Preparada xa, que tal as instalacións? É un polideportivo que se adecúa ben ao voso xogo? Sí, como moitos polideportivos que estivemos, é moi factible para xogar e a min gústame. Pois esperemos que todo vaya ben. Primeiro partido hoxe, como dicíamos ás 8, aínda tedes un adestramento por diante ou xa o partido directamente? Non, creo que vamos a xogar directamente. Bueno, pois a ver se as sensacións son boas, xa despois si hoxe se consigue esa primeira victoria, xa todo, bueno, pois tamén se decidirá no seguinte partido, que será o sábado, eso sí, pola mañá. Que preferides, xogar pola tarde ou pola mañá? A ver, nós estamos máis habituadas a xogar pola mañán, entón gustanos máis pola mañán, aínda que, bueno, pola tarde tamén temos un pouco máis de tempo de descanso durante todo o día, entón nunca está mal tamén xogar pola tarde. Bueno, pois hoxe pola tarde, mañá sábado pola mañá contra o conxunto anfitrión, que imagino terá ali, non? A súa afición apoiando, sobre todo facendo moita forza. Sí, a súa afición é moi forte, xa onte o vimos, pero non nos preocupa moito porque nosotras imos ao noso, imos concentrarnos no noso xogo, no noso todo. Pois non, Otón, Aitana Gestal, moitísimas gracias ás dúas por atender hoxe na Radio Culleredo, por estar aquí hoxe nos micrófonos da nosa emisora municipal. Moitísima sorte, e se vos parece, pois falamos máis adiante a semana que ven e nos contáis como foi todo. Vale, moitísimas gracias. Gracias a vosotras, un saúdo. Un saúdo. Ata logo.